A última fin de semana de outubro, os días 28, 29 e 30, o recinto feiral de Pontevedra acollerá a segunda edición da Feira Etiqueta Negra, unha cita dedicada aos produtos gourmet e delicatesen galegos, un evento que hoxe se presentou dende a Praza da Peregrina. Etiqueta Negra é un salón con vocación a ser referencia en toda Galiza que presenta o produto galego gourmet e sempre insistimos na gran potencialidade dos nosos recursos, dos nosos alimentos, dos nosos sectores económicos, sobre todo no eido da alimentación, e parecía necesario visibilizar este apoio con un salón como Etiqueta Negra. Etiqueta Negra mostra o mellor de Galiza, o mellor dos produtores e das produtoras que innovan no eido da gastronomía e fanse referencia non só no seu propio país, sino tamén no Estado español, incluso en Europa e a nivel internacional. Nesta ocasión son xa máis de 50 as empresas que van a participar como expositores. Durante os 3 días de celebración da feira daránse cita nun mesmo espazo profesionais do sector, produtores e consumidores co fin de coñecer as tendencias do mercado, identificar novas liñas de negocio e difundir a excelencia dos produtos gourmet e delicatesen galegos. Temos máis solicitudes, polo tanto temos máis produtores, temos diversidade de actividades. Na primeira centramos show cookings con cociñeiros fundamentalmente do Grupo 9, ampliaremos tamén os show cookings, pero tamén encontros. Quería destacar que algo no que estamos intentando mellorar en esta zona de negocio que se xenera en Etiqueta Negra. Nos ofrecemos un punto de encontro entre distribuidoras e produtores para que deste xeito de Etiqueta Negra, a parte do consumo directo, non do que podemos nos consumir como visitantes e da boa visibilidade para as súas marcas, que poidan salir algún contrato, non, ou algunha relación comercial máis a medio e longo prazo. O día 28 a xornada estará centrada nos profesionais e xa na fin de semana, os días 29 e 30, esta feira Etiqueta Negra abrirá as súas portas ao público en xeral en horario ininterrompido de 11 da mañá a 8:30 da tarde.